Ola, son Xavier Blanco e estou aquí na aldea da Seara, que é unha aldea paleozoica e medieval, pertenecente ao concello de Quiroga e está nas montañas do Courel, en territorio xeoparque, e aquí a Fundación Legar decidimos montar este centro de música de raíz con moitísimos instrumentos. Se queredes, pois volo podo enseñar. O primeiro que hai que saber é que é a música de raíz. A música raíz e os seus instrumentos de raíz é a música primixenia, a máis primitiva que temos en Galicia. E nós sempre nas explicacións utilizamos a alegoría da árbore. Na raíz estaría este tipo de música, a música primixenia, no tronco estaría a música tradicional e popular, e nas polas estarían as tendencias, o folk, o tradi, a fusión, etc. Existe unha hipótese que dice precisamente que a música nace de copiar os sons da natureza. E nós, para un pouco demostralo, facemos soar moitos dos útiles que copian os sons da natureza. Os sons máis musicales que existen na natureza son os dos paxaros. E o facemos con elementos que atopamos na natureza. Ando moucho laroucho. Tamén facemos a rola. Co capuchón da landra podemos facer como base o merlo e outros paxariños. Hai un paxaro tamén que é moi característico de aquí do Courel, que se chama ouriolo, que ten un canto moi bonito. E como non, o son dun dos paxaros que máis abunda, a águia. Isto facemos con unha abelá. Tamén facemos a gueivota. E outros paxaros de mar tamén. E un son que tamén é moi característico é o bramido do vento, que se fai coa bramadeira. Os chamos servían para a comunicación entre as persoas e os animales. Con este corno de rosca de castiñeiro, chamaban as vacas cando estaban no pastoreo e había que tornalas. Pinta! Pinta! Ay, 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 ay. A trécola originariamente empregábase para producir un son que era disuasorio para os pásaros, para que non comeran as colleitas. Toda a aldea collea a súa trécola e palmaba en un área para espantar os paxaros, e o facían mediante a cruz de porco. E vai! Ao finalizar, sempre cantaban pezas contextualizadas, como aquel pasariño que está no valado vai come o millo que está sementado.
Este o caxato dos pastores se empregaba para seleccionar un animal, unha ovella, unha cabra, cando se quería esquilar. Se toca con un batedor sobre un cable que lle mantén a forma o instrumento. Para cantar como a min para cantar como eu canto, para cantar como a min non abra a boca tanto. Bueno, pois aquí hai un instrumento moi interesante, que é o rabelo. O rabelo, chamanlle rabelo, porque as cordas, tanto do arco como do propio instrumento, eran do rabo dos animais, sobre todo o cabalo. E se utilizaba moito para acompañar as cantigas de cordel. Paseaba Carmeliña do corredor ao portal. Que che pasa, Carmeliña, que che fixo tanto mal? Tamén temos outro instrumento super interesante, que a documentación nos dice que se utilizaba para sanación. É unha vara de sabugueiro e produce un son moi profundo. Ten unha vibración que dicen que axudaba a sanar o mal do estroncamento cando as vacas estroncaban e logo as persoas. E ten moitísimo resultado cos meniños e as meniñas. Quieto voy. Esta é unha pandeireta montañesa que se empregaba para chamar a atención dos nenos e as nenas máis pequenas, sobre todo para entretelos durante as comidas, sobre todo cando eran mal comedores e comedoras. Ai, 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 ai ven un home, ai, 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 unha muller, ai, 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 un rapaciño e as papas quere comer. Papá e mamá, os fillos son dous, comeron un ovo, mitalle sobrou. Papá comase, mamá coma cara e os máis pequeniños quedamos sin nada. Ai, ai, ai. Dúas das pezas máis importantes e características do courel son a esvila, que é unha pinza para coller os ourizos das castañas, e coa cal despois se tocaban os magostos. Señora María, señor Manuel, castañas asadas e viño comer. E tamén a baranda. Estas pezas foron doadas, son originales, por veciños da aldea. Na baranda é unha guía que fai que se poidan mover e entrebater dúas peneiras para peneirar, mentras facían música. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la.
Este é Ramiro, un boneco de cana que baila o son do zapateado que el mesmo produce. Era moi empregado nas representacións nas antigas feiras para divertir as persoas asistentes. E con el nos despedimos e animámosvos a que veñades á aldea da Seara a disfrutar da música de raíz coa Fundación Legar. Volta polo medio, volta ao arredor, fai o que ben baila, fai o bailador, fai o bailador, fai o bailador, volta polo medio, volta ao arredor. Deses que andan no baile, non todos parecen ben, un parece un cu dun pote, outro rabo de sartén. Volta polo medio, volta ao arredor, fai o que ben baila, fai o bailador.